O Centro de Formación e Recursos de Ourense, que se encarga de mellorar a cualificación do profesorado da provincia, está a realizar este curso máis de 500 actividades para os docentes. Estamos analizando un pouco a nova trayectoria do centro, desde que as dúas se fixeron cargo do equipo directivo neste curso. Estamos analizando como está funcionando este ano o plan de formación que se diseñou para este curso 2025-2026, cantos centros temos con plan de formación anual do profesorado, como está respondendo o profesorado, como están respondendo os coordinadores de formación e a implicación en xeral que está tendo o profesorado e a comunidade educativa nesta etapa que acabamos de arrancar fai pouco. Trátase de actuacións que poden ter lugar tamén nos propios centros, individuais e grupos de traballo e seminarios, que se traducen en máis de 5.000 horas de formación. Casi a totalidade dos centros públicos da provincia de Ourense teñen PFPP. Outra das cousas que nos caracteriza tamén por a peculiaridade da nosa contorna, por o que temos moitos centros moi dispersos, son os intercentros, os grupos de traballo, os seminarios intercentros, como comentábamos con Suso, e o que decimos a característica que teñen estes centros son que son profesorado de diferentes centros educativos, poden estar en Bande, poden estar no Barco, poden estar na zona do Ribeiro, eles se xuntan por aquelas inquedanzas que teñen en común e fan formación dunha propia temática. Pode ser de inteligencia artificial, pode ser de música, pode ser de Erasmus, hai diferentes temáticas, e sí que nos gusta destacar, así un pouco para xa rematar, que son formacións que fanse cada ano, como así indica o plan de formación, pero sempre teñen unha continuidade. Que quere dicir isto? Que como mínimo teñen 2, 3, 4 anos que se siguen formando, e incluso que se van unindo máis profesores que están interesados por a temática que están a traballar. Entón, a nosa verdade é que é unha formación que nos resulta que identifica o Centro de Formación e Recursos. O Centro de Formación e Recursos de Ourense dá cobertura a un total de 166 centros educativos que, grazas aos seus propios plans personalizados, programan 315 actividades formativas.